García fixou un relato moi bon do plan de empresa, só lle faltou un detalle, que foi polo medio tamén a solución iba a ser vender leite en Venezuela ou en Cuba, ou por aí tamén que é unha cuestión moi recurrente, ahora se vai vender en México tamén. E o señor Feijó necesita uns cursos ou asesores millores no sector lácteo, como se ten demostrado tamén na súa proposta de precio mínimo para o leite, que unha vez máis demostrou o peso político que ten o señor Feijó en Madrid, non lle pasan ninguna, nin a lei de costas, nin a lei de calidade agroalimentaria, ninguna lle pasan. Parece que lle teñen un pouco de manía incluso. E a xestión realizada pola Xunta de Galicia en alimentos lácteos foi e segue a ser patética, é a palabra que mellor o define, non? Creo que a sensación incluso no Partido Popular e na Consellería eu creo que debe ser de vergonza, creo que deben de sentir vergonza polos feitos, non? Objetivamente o digo, sei que é un debate que está vindo moitas veces aquí ao Parlamento, na Comisión, pero que se non houbera unha constancia na demanda por parte dos grupos políticos de solucións para alimentos lácteos, se non houbera as movilizacións dos traballadores de alimentos lácteos, poidera ser que agora xa se tuvera dado carpetazo a este proxecto. Nos creemos que só en base ás movilizacións continuas dos traballadores e a continua denuncia dos grupos da oposición, isto segue con vida. Decía que podría causarles vergonza pola xestión, polos feitos, pero nestes momentos creo que esa sensación é superada xa polo desconcerto, tan superados, confundidos, teñen, creo, un pouco de pánico, porque falaban antes se había plan de viabilidade. O plan de viabilidade está feito desde fai moito tempo. Que pasa que agora non saben que facer, non saben se tirar para adiante, se darlle carpetazo, non se atreven, porque claro, pode ser que se metan máis no fango, seguindo co proxecto, pode ser que intentando reflotar o proxecto ainda metan máis a pezuña do que xa a meteron. Daquela neste momento hai confusión na Consellería, dentro da propia Xunta de Galicia hai quen propón darlle carpetazo e hai quen propón intentar salvarlo porque sería evidentemente un fracaso demasiado grande. Esa é a situación que nos ven. A Xunta de Galicia apoyou un proxecto que tal como estaba plantexado era inviable polo seu propio deseño. Era un deseño erróneo. Por unha parte, o deseño era erróneo e se foi unha das señas. E por outra parte, utilizarono partidariamente. Puxeron os seus ao frente da cooperativa porque é a súa forma de facer política. Xo teño dito, parece que está no seu ADN. Todo o que non controlan é enemigo ou sospeitoso. E puxeron os seus a xestionar. Porque pode haber un gran xestor que sea do Partido Popular. Pero neste caso, xestores que se puxeron ao frente, o mérito que tiñan, o único, era que eran do Partido Popular, non que foran os xestores. Decía que o proxecto xa houve xente que o dixo, que de base era erróneo. Este proxecto non fracasou porque de repente houberan as causas exóxenas que nun momento dado viraran negativamente e que fixeran fracasar o proxecto. Non houve ninguna condición que nestes tres anos empeoraran con respecto ás previsións que se pudieran facer desde o principio. Non cambiou nada, non houve algún elemento exóxeno imprevisto. Non, fracasou porque estaba mal deseñado de raíz. E houve personas que coñecen o sector que o dixeron dende o primeiro día. Non sería todo o pasado. Xa se decía dende o primeiro día. Porque, mire, os costes da planta, os costes fixos da planta, entre os 130.000 euros mensuais, perto de 130.000 euros mensuais, que costaba o aluguer con opción de compra, que suscribiu alimentos lácteos, mas os perto de 80 traballadores da planta, eses costes fixos supeditaban xa o proxecto a que tuvera unha producción alta, como se acaba de decir aquí, unha determinada producción para obter o umbral de rendabilidade. Para ter esa producción, evidentemente, hai que escoalo hacia o mercado, hai que venderlo. E mentras non se alcanza ese nivel de producción da planta, habería que ter unha previsión financiera para ese travesía do deserto, mentras non se alcanza esas ventas e non se alcanza esa producción. Eso é o ABC, previsión financiera que non se fixo. Non se fixo. Mentras ese umbral non se acadara, teria que haber unhas previsións financieras que puderan facer viable o proxecto. Como non había planificación, deronse bandazos. A única política para vender máis foi unha política agresiva de prezos,
baixando os precios, perxudicando o resto dos gandeiros, posto que fixo tirar os precios á baixa, rematando por converter un proxecto de base cooperativa que debería de servir para axudar o sector nun enemigo do sector. A Xunta creou un enemigo do sector, en vez de un aliado do sector, foi un enemigo do sector porque tirou os precios á baixa. Houve un momento que, como non había esa previsión financeira, fíxose o que nunca se debe de facer nunha cooperativa, que é o ABC tamén. Deixouse de pagar aos socios que entregaban leite. Cando se deixa de pagar aos socios que entregan leite, é o principio do fin de unha cooperativa, porque ademais está castigando os que máis leite entregan. Os que máis cumplen que a cooperativa son os que máis se castigan. E os gandeiros que actualmente viven economicamente o día comezan a non entregar leite, porque teñen que entregar o fillo pague o día, porque senón non poden soster a súa explotación. Cada vez entra menos leite. Cada vez véndese menos leite porque hai menos producción, cada vez hai máis perdas. Eso é unha consecuencia lógica da falta de previsión e da, dun proxecto errado dende o principio. Como decía, tamén outro dos factores do fracaso foi a utilización partidaria que fiquei colocando e apartando aqueles que o Partido Popular non controlaba. Non se fixo ningún control, ou fixo se malo control da xestión. Despilfarrouse sen reparo. Utilizáronse cartos públicos irresponsablemente, como se fosen cartos seus. Despilfarrándonos para ter ao final o que temos, que é terra queimada para o cooperativismo. Supoñemos que cando Xes Galicia ou IGAPE presta diñeiro, fai en función dun proxecto de viabilidade e que non se lle dá o primeiro que pasa por ali. Non coñecemos ese estudio, se existiu, nin o seu contido. O que sí que sabemos é que non se chegou a esta situación por causas exóxenas, porque esas condicións externas fosen desfavorables. En ambos dos casos, polo proxecto creado e pola súa mala xestión e pola utilización partidaria, o Partido Popular é responsable da situación actual, da débeda de casi 15 millóns de euros, con máis de 8 millóns de euros públicos investidos, con débedas millonarias con máis de 1000 gandeiros, coa situación de incerteza que prosegue dos traballadores da planta, que ainda despois de 3 meses de empezar, casi 3 meses de empezar o concurso, o preconcurso de acreedores, non saben a que aterse despois de innumerables reunións nas que cada día se lle di unha cousa diferente. E despois a situación é que isto supón un golpe moi duro para calquer proxecto futuro que se queira comezar de base cooperativa, pola desconfianza que xenera este tipo de situacións. E con todo isto ni se determinan as responsabilidades, ni se depuran responsabilidades de quen decidiu neste proxecto. Non se depuran responsabilidades, ou polo menos non se fai público a depuración de responsabilidades. Aquí non dimite ninguén, nin asume responsabilidades ninguén. Levan 5 meses mareando a perdiz sin saber que facer, nin arre, nin xo. E o 29 de maio acaba o prazo de preconcurso de acreedores. E se nada cambia, iráse o concurso de acreedores, onde a Xunta é o principal acreedor. E, previsiblemente, se se vai ao concurso, non recuperará o invertido, consumándose o despilfarro de dinheiro público. Os gandeiros non cobrarán e quedarán nunha situación económica dificilísima, ao igual que as cooperativas. É un fracaso histórico da Xunta de Galicia, por iso nos exixiremos que se determinen e se depuren responsabilidades. Apoyamos esta moción, entendemos que nesta moción e oportunamente, xa remato, oportunamente non se exixen a determinación, a depuración de responsabilidades, porque se está pedindo o que é prioritario neste momento, que son as solucións, pero no futuro haberá tempo e queremos de xustiza necesario que se determinen responsabilidades do gasto irresponsable de diñeiro público. Moitas gracias.